A chegada de Vinova Group ao polígono de Baión revoluciona a zona industrial. Os operarios comezaron a semana pasada a construción da nova nave, unha instalación frigorífica que será a máis grande de Galicia con 16.000 metros cadrados. A súa construción necesitará, nalgún momento, de preto de 350 obreiros. Baraxando uns números que máis ou menos sobre unhas 70 personas diarias, máis ou menos na produción da obra, no que é a construción da nave, pero bueno, vai haber picos que chegaremos ás 350 personas, porque van solapar moitos traballos, tanto traballo de construción como de instalación de frío, de refrigeración, de panelado, de oficinas e, bueno, pues un pouco levar os traballos todos un pouco solapados, non? A nave poderá almacenar ata 27.000 toneladas de pescado. Para entre unas 21 y 27.000 toneladas de pescado, dependiendo el tipo de pescado que tú metas, ¿vale? Como os dije antes, está configurado en 5 cámaras distintas. Tenemos 2 cámaras por un lado, que son con 14.000 cajones para túnidos, y tenemos las restantes que son para paletizado, todo en estantería móvil y accediendo a paleúnico. A instalación terá ademais outra sala destinada á elaboración. A súa capacidade de produción será de ata 500 toneladas ao mes, que serán distribuídas nas propias tendas da compañía. Dende a empresa destacan a situación estratégica do polígono. Nós temos tiendas por todo Galicia, con lo cual creo que non está na mitad, pero sí que logísticamente é un sitio estratégico, sobre todo para nós, e creo que é un bo punto de partida. O efecto da chegada de Vinova Group xa se está notando no polígono de Baión. Dende a SEA destacan que a instalación desta empresa é un impulso para o desenvolvemento da zona industrial. Sen dúbida, o que van a ser centos de postos de traballo, tanto directos como indirectos, pensemos en todas as empresas auxiliares, pensemos no transporte, pensemos en todas as secundarias, vai ser un pico moi importante aquí. E ademais, efectivamente, se ten xenerado xa unha dinámica de demanda deste polígono que se está consolidando e que, bueno, pois esperamos tamén seguir dando boas novas. A instalación frigorífica dará emprego a 250 persoas. A construción da nave ten un custo de 24 millóns de euros e a previsión é que se remate en xaneiro do ano 2023.